También se inauguró esta mañana en el auditorio el Congreso Anual del Xacobeo, que en esta ocasión trata sobre o Camiño do Sureste dentro del ciclo Os Camiños de Santiago para o século XXI y que se celebra hasta el próximo martes día 29. El director xeral de Turismo, Rubén Lois, destacaba la importancia que desde la Xunta se le quiere dar a las diferentes rutas del Camino de Santiago, en especial a la Vía da Prata. No 2010 o Xacobeo non pode ser só un Xacobeo compostelán, ten que ser un Xacobeo de toda Galicia, pero en relación ca Vía da Plata ou ca ruta mozárabe, creo que é onde temos enormes expectativas de seguir desenvolvendo o traballo. Cal é quizás o problema? Aquí temos un reto un poquinho maior, que comentámoslo cando presentamos, que hai que facer máis albergues para que poda haber máis infraestructuras. Eu creo tamén o tratamento físico do camiño, que son áreas con moi pouca poboación, temos que facer un esforzo suplementario na millora e na conservación do que é o propio camiño. El director xeral destacó también el esfuerzo que desde Portugal están realizando para la recuperación del Camino de Santiago portugués.